Non é a primeira vitoria legal do colectivo, xa que en decembro do ano pasado explicaron que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia xa fallara que o Estado español non pode cobrar polas pensións a quen traballase en Alemaña durante o período de vixencia do acordo bilateral España-Alemaña, sempre cando xa paguen impostos no país xermano. Xa entón a plataforma de emigrantes retornados do Salnés anunciaba que interporían máis demandas similares no alto tribunal nos casos de que os afectados xa tributasen no seu país de orixe, aínda que este non fose Alemaña. Nesta ocasión a sentenza é favorable para Adelina. Aquí temos algunhas sentenzas, como exemplo, decíamos, e aquí temos a Adelina Villar, a primeira gañadora dun contencioso administrativo da Facenda contra a Facenda Española, que a condena a devolverlle os cartos cobrados indebidamente, máis os intereses de demora e a pagar as costas do xuízo. Hoxe celebramos unha vitoria. Unha vitoria que supón unha batalla legal gañada para Adelina, pero a plataforma exixe que esta situación sexa igual para todos os emigrantes retornados sen ter que denunciar de xeito individual, posto que o ser sentenza do Tribunal Galego non senta xurisprudencia e por iso continuarán coas súas peticións. Analizar a devolución do oficio de todos os cobros individuos a todas as emigrantes retornados sen que teñamos que preitear individualmente para reparar os nosos dereitos violados pola Facenda Española. Exiximos que se resolvan de inmediato os centos de peticións e denuncias presentadas nas oficinas da Axencia Tributaria. O voceiro da plataforma explicou esta mañá que son xa dúcias as sentenzas que lles dan a razón e non entenden a que espera o Goberno para modificar a Lei 35/2006. E que fai a Facenda Española? Acepta este fallo e todos os demais fallos que xa vos ensinei en outras sentencias e en outras moitas que vai haber, acepta e paga, devolve o diñeiro. Por que devolve o diñeiro? Pois e non recurre. Por que? Porque así non senta xurisprudencia. Eles van ao Tribunal Superior, ao Supremo, e bueno, posiblemente, seguramente, van a perder. Desde a plataforma do Salnés aproveitaron tamén para anunciar que o próximo 13 de outubro haberá unha manifestación nacional por este motivo que terá lugar na localidade ourensá do Carballiño.